capa da peonza, suxeitámola co polgar da man que non lanza, subímola ata o pirucho, dándolle unha volta ao mesmo para logo baixala ata o ferrón e comezar a envolvela sobre a barriga da peonza. Poñer o extremo da piola sobre a barriga, suxeitámola co polgar da man que non lanza, pero en vez de subila ao pirucho, baixámola xa directamente ao ferrón e desde alí